Atópome no mosteiro de San Xoán de Pollo para falar de impostos. Este mosteiro leva en pé dende polo menos o século VII, pero máis alá da pedra. Este lugar foi parte dun sistema baseado no control económico da Igrexa sobre o pobo. O chamado dícimo obrigaba a entregar alrededor do 10% da produción. Falamos de millo, trigo, centeo, viño, legumes o que a terra daba. Ese gran acababa guardado en hórreos como o deste mosteiro, un dos máis grandes de Galicia, e símbolo claro da acumulación. E se non tiñas colleita suficiente, había alternativas, pero nunca gratis. Podías pagar en especias como ovellas, galiñas, ovos ou en traballo, xornadas nas terras do mosteiro, construindo ou mantendo, ou mesmo con cartos, se os tiñas. Senón, a débeda quedaba aí, medrando, facendo que moitas familias dependesen aínda máis da Igrexa ou perdesen o pouco que tiñan. Mentres dentro vivían comunidades monásticas con alimento asegurado e estabilidade. Fora, a vida era moito máis frágil. O sistema non era só religioso, era económico e social. E por que edificios tan impresionantes? Porque o poder tamén se construía en pedra. A Igrexa non só predicaba, mostraba autoridade. Hoxe, seguimos pagando impostos, pero ca idea de que volven á sociedade en forma de servizos. A historia obríganos a preguntarnos, e máis xusto agora, está mellor repartido, porque, ao final, falar de impostos onte e hoxe é falar de quen ten o control e de como se sostén unha sociedade.